Ola, que tal? Como cada semana damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que lles falaremos da paralización temporal do Plan da Navalla, mentres as confrarías de Aguiño e Ribeira non achegan posturas sobre a titularidade do Banco do Carreiro. Estaremos tamén en Portosín para abordar a reducción de topes na campaña do cerco e falaremos das xornadas sobre o futuro da pesca que se desenvolveron en Santiago. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Tensa calma entre as confrarías de Aguiño e Ribeira que tentan achegar posturas sobre a polémica franxa do Banco do Carreiro. Mentres tanto, a Consellería decretou a paralización temporal do Plan de Explotación da Navalla. A Organización de Produtores do Cantábrico acordou rebaixar a cota de bocarte e reducir os días de traballo para regular a pesqueiría. Ribeira conta xa cunha nova praza de abastos chamada a ser un referente na venda de peixe fresco. A Consellería do Mar decretou a paralización temporal do Plan Conxunto da Navalla mentres as confrarías de Aguiño e Ribeira non achegan posturas sobre o Banco do Carreiro, algo que parece difícil posto que ambos os dous pósitos reclaman faenar nesta zona. O encontro coa Conselleira do Mar serviu para que as confrarías de Aguiño e Ribeira achegasen posturas. A espera de atopar unha solución sobre os lindes do Banco do Carreiro, ambos os dous pósitos decidiron paralizar temporalmente o Plan Conxunto da Navalla. Mentres tanto, agardan que a Administración tome cartas no asunto para delimitar finalmente a titularidade deste banco, que en Aguiño reclaman para sí, posto que leva formando parte das súas concesións dende hai máis de 4 décadas. Intentar calmar o que son os por as dúas partes da cofradía, o que son os ánimos que están moi quentes e bueno, empezar un diálogo de falar que temos que mirar como arreglarnos pacíficamente no aspecto ese moi ben. Despois no aspecto de medicións e de tal, pois vamos a ver se eles están, que por en principio están dispostos tamén a estar abertos ao que nós lle demandamos. Ribeira, por o seu lado, pois tamén está disposto a falar, paralizar, simplemente é un acordo entre cofradías e Consellería, de que quede ben claro de que mentras isto que esteamos negociando ou falando ou neste tema ou facendo outras novas medicións ou algo que se leva a cabo por o aspecto desa zona, pois que non vaya ninguén a traballar aí, nin por a parte deles, nin por a parte nosa tampouco. Aínda que existe vontade de diálogo por parte das dúas confrarías, o entendemento non semella doado. Dende Aguiño teñen claro que non pensan renunciar a un banco que consideran máis que gañado por criterios históricos. Pola súa banda, Ribeira está á espera de consultar a súa postura cos asociados, que polo momento non se pronunciaron ao respecto. A Consellería, neste caso, é que ten que, dunha vez por todas, poñer fin a isto e delimitalo como Dios manda, escoitando sempre as dúas partes e vendo que non o mar que é o mar, non é terra nin é unha finca, entendendo que os históricos valen para algo, o traballo aí, a vigilancia e o sembrado e todo o que levamos a cabo aí desde tantos anos ten a súa importancia, non vale de nada saber que agora que se poñan unhas líneas distintas para que teñan que ir traballar xente que nunca traballou aí. As augas están tranquilas polo momento, xa que a marxe da paralización do Plan Conxunto, a zona permanece pechada a causa da presenza de toxina. Mentras estea con toxina, nadie vamos a traballar, lógicamente, pero o que nós tememos e non queremos é que se revolva todo outra vez e que un dos dous que empece, neste caso nós non vamos a empezar a traballar aí, témolo claro, pero que nadie empece mentras non queda a cousa clara. Sen embargo, esta tensa calma pode desencadear en calquera momento nunha tempestade como a vivida o pasado xoves cando os mariñeiros de Aguiño expulsaron os ribeirenses da zona impedíndolles faenar.
O ex patrón maior de Cambados declárase inocente do delito de fraude nunha subvención de que se lle acusa. O ex patrón maior da Confraría de Pescadores de Cambados, Benito González, e os administradores do estaleiro Polináutica sentaban esta semana no banco dos acusados da Audiencia Provincial de Pontevedra por un suposto delito de fraude de subvencións. Os feitos producíronse no ano 2009, cando xustificaron o valor da embarcación Tragobe, que se construiu con cargo a unha subvención da Consellería do Mar en máis de 290.000 euros, cando un peritaxe xudicial posterior a deixaba nuns 230.000, máis de 60.000 euros de diferenza. O expatrón maior da Confraría escudouse na súa ignorancia acerca dos trámites que realizaba a Confraría e sinalou á secretaria, o contable e a unha xestoría como responsables dos mesmos, asegurando que el só firmaba os papéis. O proceso non sei que el proceso administrativo lo hace la Confraría y una secretaria y una contable y luego todo el proceso de cara a presentarlo hizo una gestoría especializada. Sí, mire, aí eu firmo os papeles. O expatrón afirmou que se escolleu ese estaleiro entre as tres opcións porque o barco que se pretendía facer tiña unhas características especiais e que non recibiu advertencias sobre o prezo do barco ata despois de rematado. Acerca dos peritos que se escolleron, sinalou o abogado como responsable da súa elección e asegurou que nunca se reuniu coa enxeñeira naval responsable da valoración do mesmo. A acusación particular que exerce a Xunta de Galicia tamén sentou no banco dos acusados os dous socios dos estaleiros Polináutica encargados da construcción do barco. O primeiro deles en declarar, Fernando Otero, reiterou que non tivo ningún tipo de intervención no proxecto salvo a construcción do barco, momento no que tivo que ser chamado a atención pola xuíza instructora. Estoy diciendo que estuvimos casi un año trabajando en esto. ¿Te parece poco? No, conteste correctamente a las preguntas que se le ponen. Otero remitiu todas as responsabilidades ao seu socio e oficinista que está no estaleiro. Foi José Luis Núñez quen insistiu na xustificación do prezo do barco debido ás características especiais do mesmo, como o dobre reforzo ou a inclusión dun guindastre, ademais da garantía e mantemento do mesmo durante 12 anos. Un barco, 10 metros y medio, ¿vale? Puede ir lo doble de reforzado o no doble de reforzado, ¿vale? Un barco, 10 metros y medio, ¿vale? Las fórmulas que tiene el barco, por ejemplo, si es un barco para carga, como es este de batea, tiene que llevar lastre. Si es un barco para velocidad, como es este, tiene que llevar poco peso, ¿vale? Si es un barco para rastreo, pues tiene que llevar unas maquinillas, como usted preguntaba antes, en la grúa, que fue hecha a medida, ¿vale? Y este, si va para vigilancia, tendrá que tener acondicionado dentro para que los vigilantes puedan estar cómodos y el barco está todo tapizado por dentro, ¿vale? En resumen, es un barco polivalente. Fronte ás peritaxes oficiais que sinalan que o barco foi sobrevalorado e que isto afectou a subvención recibida, un perito independente achegado pola defensa explicou que nos cálculos debese ter en conta as garantías ofrecidas polo estaleiro que encarecen o prezo e que son dificilmente cuantificables. Os administradores do mesmo lamentaban hoxe que con esta construción perderon diñeiro xa que un dos moldes que se realizou expresamente para o barco Tragobe non se volveu a empregar. Está allí para ver, allí fuera tirado por la condición que vieron ustedes, que lleva allí desde que se hizo el otro barco, que lo hicimos con unas ilusiones y unas ganas que iba a ser un prototipo y iba a ser un ejemplo para todas las cofradías, y allí está tirado. ¿Sabe cuánto vale ese molde? 50.000 euros. ¿Sabe si lo amortizamos? No lo amortizamos. Ese molde lo había que amortizar en 10 barcos, 5.000 euros a cada uno, por ejemplo, y el molde está allí tirado, que valió 50.000 euros. Por la publicidad que ustedes... ¿Ese molde se amortizó con ese barco? Si se amortizó con ese barco, joder, sería bueno que se amortizara. Conteste correctamente, señor. A fiscal do caso decidiu non acusalos e non fixo preguntas durante o xuízo. A acusación particular pide para eles 3 anos de prisión. A Organización de Produtores do Cantábrico acordou reducir as xornadas de traballo e os topes de bocarte ante a drástica caída da cotización desta especie. Satisfacción entre a flota galega ante o acordo de produtores do Cantábrico para regular a campaña da anchoa ante a brusca baixada da cotización da especie. Os representantes de Galicia, Asturias, Cantabria e País Vasco acordaron reducir o número de días de traballo de 5 a 4 xornadas semanais, polo que o venres darase descanso ao caladoiro. Reduciránse ademais os topes á metade nos barcos máis pequenos, que disporán de 5.000 kilos diarios, en un 40% para os que superen os 120 GTs, que poderán descargar 6
6.000. Trátase dun acordo temporal que poderá ser modificado no caso de que apareza bocarte de maior tamaño que faga rendible a campaña. Aínda que os armadores galegos ven con bos ollos a autorregulación para garantir a campaña da anchoa, son moitos os que demandan poder sair a faenar os venres para capturar outras especies. Lembran que as embarcacións desprazadas no Cantábrico deben afrontar numerosos gastos, polo que precisan de 5 xornadas semanais de traballo. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. As primeiras actuacións de dragado da ría de Noia poderían dar comezo este verán. O alcalde mantivo unha xuntanza con responsables de costas para solicitar a coordinación con Portos de Galicia. A rexeneración da ría e a reordenación da fachada marítima de Noia é unha das prioridades do goberno municipal, que segue na busca de fondos para acometer este ambicioso proxecto. O alcalde Santiago Freire reuniuse en Madrid con responsables do Ministerio de Medio Ambiente para plantexar a posibilidade de coordinar as actuacións entre costas do Estado e Portos de Galicia, dado que ambas as administracións comparten ámbito competencial. Dado que o ámbito competencial atende a Ponte do Campo de Noia ata a Costa do Ferrador e de Costas do Estado e dende o Ferrador ata o Muelle Marqués e de Portos de Galicia, é necesaria a coordinación entre as dúas. O que se plantexou foi a posibilidade, dado que na declaración de impacto ambiental está recollida xa esa actuación, está aprobada, está vixente, plantexouse a necesidade de comenzar canto antes eses traballos. O alcalde trasladou ademais a necesidade de axilizar esta actuación e comezar a adoptar as medidas que permitan desenvolver as obras en condicións de máxima seguridade, ou tratarse dunha zona especialmente sensible. Nós entendemos que esta é unha actuación prioritaria para a vila, é necesario cambiar o aspecto visual que ten a fachada marítima e o aspecto que deixan eses fangos, eses lodos en situación de baixa mar, como é unha actuación moi demandada que ademais require un investimento importante, pois entendíamos que o prudente era, con todas as cautelas, por suposto, porque estamos traballando nunha zona sensible, ir dando os primeiros pasos, garantindo as condicións de seguridade a través de unhas barreiras anticontaminación para que en todo momento os traballos poidan desenvolverse en condicións de garantía, para que non teña ningunha afección sobre o entorno, e dadas esas circunstancias, pois o que fixemos foi transmitirlo, deixándolles claro a importancia deste investimento para unha vila como Noia. A espera de manter unha nova xuntanza coa directora xeral de Costas para concretar prazos e investimentos, o alcalde agarda que este mesmo verán poidan comezar as actuacións, posto que existe xa unha partida consignada nos orzamentos da Xunta para iniciar a dragaxe da ría. Dado que hai un orzamento contemplado xa na anualidade de 2016, e unha vez que estén todos os informes sectoriais e que estén todas as autorizacións, e dado que ten consignación xa prevista, pois entendemos que ao longo deste ano terían xa que estar iniciando algunha desas actuacións. Nos traballamos co horizonte de que ao longo do verán, contra finais do mesmo, pois que polo menos se podan estar facendo xa determinadas actuacións de dragaxe. A nova praza de Abastos de Ribeira abría por fin as súas portas, converténdose nun referente na venda de peixe fresco. A nova praza de Abastos de Ribeira xa é unha realidade 4 anos despois de que se iniciaran as obras. Este luns abría as súas portas este moderno inmoble que non só albergará os postos de venda, senón que se destinará a usos moi variados. De momento tan só está operativa a planta baixa, onde se ubican todos os postos de alimentación en fresco. Nas próximas semanas habilitaránse no primeiro andar varios postos de venda de produtos complementarios a través dun quiosco, unha charcutería e un ultramarinos. No lugar donde a pesca de baixura, a pesca fresca, pois se constituye como un elemento que dá a conocer este pueblo como o primer puerto pesquero de baixura de Europa, tamén o seu mercado ten que ter esa mesma importancia que teñen en eses outros lugares. Por eso este mesmo mes podemos decir que vamos a sacar a concurso o que é esta planta na que hoxe estamos, que vai a dar un complemento a todo o que hai abaixo.
Nas plantas superiores, ademais de usos para a restauración, o Concello buscará a creación dun centro de formación hostaleira homologado. Un centro homologado de hostelería para dar o que son os cursos de capacitación profesional de todo o que ten que ver con cociña, de todo o que ten que ver con restauración, 16 personas que poden ao mesmo tempo estar sacando esos cursos, que eu creo que vai a ser importante para un concello tamén que quer destacar no que é o turismo, nos servicios, e tendo o mellor produto que temos do mundo e que ademais se vende aquí abaixo, o normal é que a xente sepa tamén sacarlle o maior valor engadido a eses produtos. E queremoslo vincular á restauración, a un restaurante ou zona tamén de venta do que son produtos de restauración na última planta. O conselleiro de Industria destacou a importancia do novo mercado para a dinamización da economía local e mesmo do turismo debido ao atractivo das instalacións. Convertir este mercado nunha referencia ribeira, non só dende o punto de vista dos diferentes produtos que aquí se poden mercar, sino tamén para convertir este espacio nunha referencia que dende o punto de vista turístico pode ser un elemento moi importante. Os mercados están marcando esa doble tendencia que é aglutinar eses diferentes produtos da comarca, e Ribeira, dende o punto de vista da pesca, lóxicamente é un referente, pero tamén dende o punto de vista turístico e, polo tanto, ser un elemento de atractivo adicional. Conde indicou que a nova praza de Ribeira reúne todos os requisitos para unirse á rede de mercados excelentes que pretende poñer en marcha a Xunta de Galicia a través da mellora dos servizos e equipamentos. Aínda que se trataba dunha xornada inaugural e non dun día de vendas, foron moitos os curiosos que se achegaron ata a praza para coñecer as novas instalacións. A afluencia de xente fixo que algúns mesmo se animasen xa a mercar, feito que potencia o optimismo dos praceiros. Como es novedad por ahora, vienen a mirar y aparte yo creo que ya la imagen que da esto ya es distinta a lo que dábamos en la carpa. Ya es otra imagen mucho más, no sé, te empuja máis a comprar e entrar. A xente está moi animada, levamos desde o viernes e o sábado aquí, limpando, arreglando todo, e todo o mundo a entrar que xa querían. A xente de Ribeira moito de mercado, e xa teñen ganas. A xente xoven últimamente está vindo ao mercado, máis que ao súper. A calidad está aquí, A maioría están satisfeitos coas novas instalacións, aínda que din que o espazo dos postos é máis pequeno, consideran que a distribución de todos os vendedores na mesma planta será moi positiva. De momento temos que probar, é o primeiro día, non sabemos aínda como... pero estamos inadaptadas. Pero eu penso que ben, eu, por exemplo, agora teño dous postos e teño moita comodidade, estou contenta. Bueno, están millor do que pensábamos, ao final collemos máis ou menos, non hai queixa. É precioso, sí. Moi ben, moi ben. Eu estou moi contenta ca ubicación que me tocou. Podo ver o frente, ver se me ven desde fora, ben. Polo momento é cedo para facer valoración, pero consideran que a nova praza atraerá máis clientes e contribuirá ao aumento das vendas. O rumbo futuro da pesca debateuse esta semana nunhas xornadas celebradas en Teo ás que asistiron representantes e profesionais do sector. A conselleira do Mar presidiu o pleno do Consello Galego de Pesca que se celebrou como peche da xornada sobre o futuro do sector pesqueiro, desenvolvidas esta semana en Teo. Durante o encontro que asistiron expertos e profesionais dos máis variados ámbitos da pesca, abordáronse tres cuestións fundamentais para garantir a viabilidade do sector. O primeiro, a revisión do principio de estabilidade relativa, para que a flota galega conte cunhas posibilidades de pesca axeitadas ao seu potencial. Se falou dun tema importantísimo para Galicia, que é o tema da estabilidade relativa. Nos viñeron a falar personalidades importantes neste campo e eu creo que nestes momentos, eu polo menos teño claro que o máis importante non é pelexar contra a estabilidade relativa, sino argumentar diante da Unión Europea que a nova reforma da política pesqueira común veu de alguna maneira cambiar as reglas de xogo ao facer imposible os descartes, co cual nós temos que facer valer o criterio da estabilidade relativa nesa nova política pesqueira común para con ese fin ser capaces de conseguir maiores posibilidades de pesca para toda a nosa flota.
Estas xornadas serviron tamén para avaliar a situación en que se atopa a flota galega que faena en augas internacionais ou os problemas que atravesa a flota de baixura. Se falou tamén de todo o que lle afecta a nosa flota en terceiros países, en augas internacionais, de todos os problemas que ten a flota do Gran Sol e fundamentalmente dos problemas que ten a flota de baixura. Onte a xente que veu de fora para participar nas mesas de traballo valoraba moi positivamente o traballo que dentro do ano 1999 estamos facendo en Galicia, donde creamos unha unidade técnica de baixura e temos nestes momentos unha gran cantidade de datos de seguimento das diferentes pescarías que deben de ser tomadas como exemplo en outras rexións da Unión Europea e incluso na propia Comisión Europea. E o que se tratou nestas xornadas foi tamén esa maior interrelación entre os científicos que participaron nas mesas e o propio sector, porque se dan conta que con todo ese traballo dos científicos sí que se poden sacar conclusións moi positivas para mellorar na xestión dos recursos. As conclusións preliminares deste encontro son, segundo a conselleira, as liñas que marcarán o rumbo futuro da pesca galega, un futuro que a Xunta apoiará a través do eido normativo, baseado nun diálogo permanente co sector. Falamos agora doutras novas en formato máis breve. Abrimos o noso apartado das breves dándolles conta da nova das detencións tras o rexistro dunha depuradora en Tragobe. Tras prestar declaración na Comisaría da Policía Nacional de Vilagarcía, os 3 detidos na operación levada a cabo na depuradora José María da Porta e Fillos quedaron en liberdade. O xerente e outro responsable da empresa e unha empregada están agora pendentes de que os chame o xulgado número 1 de Ferrol, encargado da instrucción da causa. Se lle sinala como presuntos autores de delitos contra a saúde pública, contra a facenda e de falsidade documental, relacionándoos cun caso de marisqueo ilegal aberto en Barallobre, Fene, polo que xa foron detidas 4 persoas. Supostamente nas instalacións do Peirao Cambadés depuraban o marisco extraído de xeito ilegal por mariscadores da cofradía de Barallobre. Así as cousas, as investigacións continúan abertas. O Auditorio do Lagar na Pobra acolleu a segunda das xornadas organizadas polo Grupo de Acción Local do sector pesqueiro da Ría de Arousa, que ten por obxectivo dar a coñecer as novas liñas de axuda do Fondo Europeo da Pesca. Este encontro enmárcase na rolda de xuntanzas que se están a desenvolver por todos os concellos de Arousa, iniciadas a pasada semana en Ribeira. Chegamos así ao remate do noso informar desta semana. Nos estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Non nos falten. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.